veces os 3 cursos de infantil somos expertos no circo. Entón dividimos a temática en 3 partes. Os nenos de 5 anos, que somos nós, imos a falar da historia do circo. Os nenos de 4 anos, que xa falaron onte, tocáballes os personaxes do circo. E os nenos de 3 anos, que van para esta semana, despois de nós, tócalles a vida no circo. Vale, pois como sabedes, ou se non o sabedes, xa vos lo contamos nós, o circo naceu de forma popular. Entón, ao principio era como unha transmisión oral, que iban polos povos facendo representacións. Vamos a facer unha cantiga popular para que vexades un exemplo destas cousas. Orixinouse nas civilizacións onde se realizaban xogos con animais, tamén carreiras, e apareceron as primeiras persoas que realizaban acrobacias. Sobre o ano 3000 a.C. xa había vestixios de vida circense tanto en China como en Mongolia. A ver, Sofía. ¿Dónde se atoparon estos murais? En Egipto. ¿E que eran? Eran pintadas que representaban malabaristas. A palabra circo provén do latín que significa círculo. Era un recinto cuberto con unha que tiña uns chanzos para que se sentaran o público, os espectadores. E ten no medio unha ou varias pistas onde actuaban os artistas. A ver, Roberto. Na época Robada. que había, que facían? Había loita de... A ver, vamos a decir máis alto. Loita de... Variedades de carrera de carros. Na Idade Media... Na Idade Media as artes circenses adquiriron maior importancia e apareceu unha figura moi representativa que era o Bufón. Esta figura tiña tamén un representante nun país aquí cercano, en donde? En Italia. Esta figura chamábase Arlequín. na época do Renacemento. Todos estos espectáculos foronse agrandando e as carpas íbanse situando en diferentes sitios polos que iban pasando os espectáculos, e apareceu unha figura que se chamaba máis alto, a ver, e que facía o saltimán? Dan saltos En donde? en una fuente. Logo apareceron outros personaxes que se chamaban titiriteiros. E co que actuaban os titiriteiros? O que facían os títeres? A ver, con madeira, Lana. E que máis?
artistas. Logo tamén nesta época no Teatro de Arley apareceron os primeiros que eran persoas que iban vestidas así dunha maneira graciosa e facían bromas e logo empezaron a pintar a cara con maquillaxe. O noso disfraz de payaso. A evolución do circo. Mirade, había unha cousa que non nos gusta nada, verdad? Que antigamente nos circos facían mofa e burla de personas que tiñan características particulares. Estes shows chamábanse freak shows, e algúns exemplos destas persoas que usaban estes shows eran estas que nos vai a dicir Daniel. Hombre elefante. La señora barbuda. Enano. E hoxe en día pois xa non actúa. Logo tamén hai outra cousa que agora xa está prohibida, que eran os animais. Que tipos de animais había no circo, Fernando? Eran cabalos, elefantes, leóns, tigres, osos, monos, cans, reptiles e aves. Pero estes animais, inda que eran moi divertidos porque facían moitas cousas, mirade, se calades vais contar logo o que podemos ver nas imaxes, a ver. Un tigre pasando por un aro de fuego Que máis? Un oso? en bicicleta. Una piedra. Pois inda que todos estos espectáculos, inda que eran moi vistosos, os animais estaban en moi malas condicións. Realmente isto de que se prohibiran os animais é algo moi recente, todavía ata 2024 non se prohibiron en todos os circos españois. Imos a ver algúns destes maltratos que recibían. Que podemos ver ali naquela imaxe, Diani? Les daban palizas. Encerrado en jaulas pequeñas. No les daban de comer. Logo, unido aos animais, estaba a figura do domador, que era o señor que se encargaba de adestralos para que puderan facer estes espectáculos. E bueno, eran unhas longas xornadas nas que os pobres animais eran sometidos pois a que lles pegaban, a pouca comida se non facían ben as cousas. Logo temos as figuras do circo máis coñecidas en España nas últimas décadas, que eran Circo ruso con famoso domador Ángel